Profesionais do cerco denuncian o baixo prezo que está a ter a sardiña. Onte o quilo foi a 15 céntimos e hoxe a 29. O sector só pesca sardiña, polo que se teme que a súa cota se remate antes de tempo. O San Xoán foi un espellismo para a sardiña e o seu bo prezo en lonxa. Nas últimas xornadas, o quilo deste peixe azul está a ter un valor moi reducido nas poxas. Esta situación non é nada positiva para o sector, que ve como os ingresos caen dunha forma importante e a incerteza fai acto de presenza polo futuro desta campaña. Hai máis sardiña pequena que grande. E a grande se está defendendo, dentro do que cabe, un 70, un 60, un 40, un 10, un 20, de aí para arriba, non se está vendendo. Non sendo o día de San Juan, que foi a 4, case 5 euros, non? A grande, a mediana non. E a pequena ainda onte se vendeu a 15 céntimos unha pouca, e hoxe vendeuse a 29 céntimos. Non é ben, hai moita, veu casi toda a flota de arriba, está pescando sardiña na Coruña, moita sardiña. E sinala que non se está a facer unha xestión adecuada, ademais de que algúns barcos xa están a mercar cota no Golfo de Cádiz, o que implicaría que haxa máis sardiña no mercado. Estamos facendo moi mal, estamos botando, isto cando o peixe vai así tan barato, tiñamos que sacar aínda 1000 kilos, sacar 1000 kilos para compensar, deixar o recurso no mar e compensalo no valor do peixe, non? Que vala máis. Depois temos un problema moi grande tamén. Resulta que o peixe grande métese moito nas terras. O que complica a súa captura xa que están nunhas zonas nas que os cerqueiros non poden faenar. Debíanos de deixar traballar, porque nada máis que traballamos a nosa especie, porque cando se mete o peixe é agora no verán. Se mete dentro a sardiña grande e a pequena anda máis por fora, e que nos deixaran pois coller a sardiña grande, que é a que temos que coller. Moito control sobre eso, non nos deixan coller as sardiñas esas, nin eso, nin no inverno cando veñen as rinchas, ou o cabalón que se che mete tamén nas terras. Esta semana o mercado encheuse de sardiñas, xa que os cerqueiros que estaban a traballar no Cantábrico Noroeste na costeira de Anchoa regresaron tras o peche do primeiro semestre. Un feito que crea moita incerteza no sector, xa que a única especie que pode capturar o cerco é a sardiña e témese que a súa cota se esgote antes de tempo. Pois o problema tamén ven en eso. Nos tiñamos que aguantar estes cando estuveron aí pedindo, como dixo o patroncito maior, que dixo que cando viñeran os barcos que nos meses de julio e agosto que había que subir a 6.000 kilos, a 5 ou 6.000 kilos. Non pode ser. Nós temos que ter, así como temos esas cantidades, e si cadra en algún momento, se non ten precio, rebaixalo. Temos que tratar de aguantar o peixe, o que temos, o TAC que temos, hasta o mes de outubro. Mes no que pecharía a pesqueira. Despois, se non nos chega, aí é cando podemos comprar no Golfo de Cádiz, que lle sobra o peixe, e traer máis ou menos aqueles peixes que nos fan falta para aguantar hasta outubro. Pero que non se poidan nunca botar máis dos topes que están señalizados na nosa autonomía. Os pescadores van a cegas xa que non saben con precisión cantas toneladas da cota están xa consumidas e cantas quedan ata ter que pechar a pesqueira. Non o sei, quedaba bastante, antes de baixaran os barcos quedaba bastante, eso sábese, dun día para outro xa se sabe, pregúntase a Madrid e diche se levas consumidos 50 ou 60 ou 30 e tantos, das cuenta? Eso xo din. Tamén era bo que nos lo pasaran máis a menudo as cofradías, que nos dixeran como vamos levando a pesquería, están pasando as OPs, non? Tamén a cofradía, pero as cofradías menos. Polo que piden ter máis información para coñecer a situación da pesqueira,
Unha campaña que agora está chea de incertezas polos baixos prezos da sardiña e o gran número de barcos que a capturan. Por iso, o sector solicitou a pesca que a costeira de Anchoa do segundo semestre se abra o vindeiro 3 de xullo.